polo que nos ten chegado e que se está reformando ese proxecto, pois claro, a verdade é que comprendan que é moito pedir. Mire, nós o que temos moi claro é que é necesario construir a dar, que non se pode volver a perder, e moito menos por decisións políticas como se fixo no seu momento, os fondos comunitarios, que é necesario comenzar o antes posible para non perder eses fondos a construción de dar, que nós, dende logo, como grupo municipal, non nos consideramos nesta situación capaces de tomar a decisión que vostedes nos piden, que sexa nunha determinada ubicación. É unha cuestión de técnicos, dentro do noso punto de vista. Dos dous estudos que temos de impacto ambiental, un deles anulado unha parte e outro diante dun recurso, cal deles o que se pode levar adiante mellor, é unha cuestión que quen ten que asumilo. Nese sentido entendemos que son os técnicos e a decisión vai constar fundamentalmente no grupo de goberno. Pero no caso de que se perderan eses fondos, insistimos, o que é imprescindible é que asuman o custe as dúas administracións que son responsables para nós nese sentido, é dicir, a Xunta de Galicia e o Estado. Goberne quen goberne na Xunta de Galicia e no Estado. Quen, dende logo, non son responsables deste retraso son os veciños e veciñas de Santiago. Dende logo, quenes non teñen que pagar en absoluto eses custes, esa perda de fondos, son o peto dos veciños e veciñas de Santiago. Moitas gracias, señor... Perdón, solamente un segundo. Solicitamos precisamente, se é posible, unha votación por puntos. Señor Agustín, se aclara a súa votación por... Ah, moi ben. Señor Sanduro, a súa quenda. Nada, moi brevemente, pois efectivamente, señor Agustín, si, reflexionar é moi importante antes de tomar decisións por cualificalos de algún xeito como aventuradas, como foi a decisión do Souto, porque basearon esa decisión nunha suposta lonxanía a persoas, a afección. Unha, nin existe esa lonxanía, e dúas, hai máis temas no mundo que ese, como é un enorme patrimonio artístico e natural que se pode estragar, pero que ademais a vostede que lle gusta tanto asitar papéis neste espazo do pleno, gustaríame lembrarlle tamén que o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente informou que o mellor emplazamento para situar a EDAR era no lugar da Silvouta. Vostede era conselleiro, pero que ademais era no ano 2014, publicado no Boletín Oficial do Estado. A partir de axite papéis, nós creemos que estamos actuando con absoluta responsabilidade e tendo moi presente os intereses desta cidade.